Saúdos, que tal? Moi boas tardes. Xo ben, hoxe o telexornal sae fora, saímos á rúa e vimos ata Vigo, porque a cidade olívica dá un chanzo no tempo, volve máis de 200 anos cara atrás e os vigueses poden seguramente comprobar detrás de min que están xa gozando coa festa e conmemorando cando conseguiron expulsar os franceses nunha data histórica o 28 de marzo. Ademais, co tempo que temos que está sendo espléndido, estamos xa moi pretiño ou xa inmersos na Semana Santa, prevese que a ocupación aquí nesta cidade sexa histórica. Aínda así tamén estamos pendentes de toda a actualidade e por iso tamén falamos de dous sucesos mortais nas últimas horas. Unha muller apareceu morta nunha piscina no lugar de Abalo, en Catoira, Pontevedra. Un particular foi quen deu a voz de alarma, mentres un surfista faleceu tamén nunha praia de Oia. Sacaron outros surfistas do mar a carón da praia de Porto Senín. Os servizos de emerxencia desplazados á zona non puderon facer nada por salvarlle a vida. Sí, os compañeros salieron coas tablas e puxeron hacia terra. Claro. Non sei se foi un corte de digestión, se foi un... que pudo pasar, non? Galicia está ás portas dunha Semana Santa con bo tempo e boas expectativas pro turismo. Está previsto que a ocupación supere o 80%. O sector agarda un aluvión de reservas de última hora durante esta fin de semana, animadas polas previsións meteorolóxicas pros vindeiros días. Zonas como Viveiro, zonas como Ferrol, pois van a ter unha ocupación en torno ao 95%. Vamos a estar toda la Semana Santa hasta el domingo que viene y queremos conocer un poco todo. E logo de 30 días segue sen haber un horizonte claro para a fin das hostilidades en Oriente Medio. Estados Unidos, Israel e Irán intercambian ataques. Os hutíes do Yemen abren unha nova fronte e o Líbano volve quedar atrapado no fogo cruzado. O presidente dos Estados Unidos afirma que a OTAN xa non lle serve e que hai conversas co réxime dos ayatolás. Irán di que non negocia. Debían dejar una hora fija. Eu prefiro este horario, que me gusta que os días sean largos. O horario bo para aquí non vai ser horario bo para as Baleares. Horario de inverno ten unhas cousas boas, pero de verán ten outras. E que xa toca, o cambio de hora segue a xerar debate. Esta noite toca axustar as agullas, as 2 serán as 3 e aínda que esta madrugada dormiremos unha hora menos, a cambio gañamos luz para unhas tardes que empezan a ser, xa se nota, moito máis longas. En este telexornal coñeceremos un pouco máis a Isidoro. Están a ver toda unha vida dedicada á cociña. Polos seus restaurantes pasaron comensais de todo tipo. Hoxe tócalle a él sentar e comer un bo xantar. Fai nada máis e nada menos que 100 anos. Familia e amigos prepararonlle unha boa festa. Nos estivemos ali. Día solleiro e moita xente na rúa. Vigo bótase ás prazas, sae á rúa para rememorar un día clave na súa historia, a expulsión dos franceses. Neste telexornal coñeceremos máis sobre a historia e a repercusión dunha cita clave no calendario vigués. Ben, pois xa ven onde estamos situados, aquí, moi pretiño da propia festa da Reconquista. En breves, imos mergullarnos dentro da propia festa, vivila ben de preto, estar no seu interior, pero tamén antes imos tratar outros asuntos, por exemplo, a da Operación Saída, que xa está en marcha e con este tempo que nos acompaña, Galicia prepárase para unha Semana Santa que podería rozar o cheo. Ten máis datos Alejandro Álvarez. Sí, David, pois dende o sector falan dunha ocupación que podería superar o 80%, pero iso sí, pendentes das reservas de última hora. O certo é que aquí na nosa comunidade temos opcións para todos os gustos. Esta mañá aquí na cidade da Coruña atopamos moitos visitantes que veñen a coñecer todos os segredos da cidade herculina e tamén moitos peregrinos aproveitan a Semana Santa pois para realizar o Camiño de Santiago. Outras opcións, por exemplo, as Rías Baixas, localidades como Sanxenxo acollen a centos de visitantes, tamén Viveiro ou Ferrol. Ali a Semana Santa vívese con moito fervor e tamén agardan colgar o cartel de completo e xa se nos imos cara ao interior, na Ribeira Sacra, os días fortes, xoves e venres santo, poderían rondar o 80% de ocupación. En definitiva, moi boas expectativas para a Semana Santa aquí en Galicia. Iso sí, hoxe sábado de Dores aquí na cidade herculina vai algo de frío e caeu algunha pingueira, pero iso non desanima aos visitantes.
Venimos de Madrid y hemos elegido Galicia porque no lo conocemos y queríamos ver sobre todo también Santiago. Vamos a estar toda la Semana Santa hasta el domingo que viene y queremos ir a Vigo, queremos ir a Ferrol, queremos ir a Finisterre y a Cambados también queremos pasar. Este é o primeiro período de temporada alta do ano pro turismo en Galicia e os establecementos de hostalería recíbeno con boas sensacións. As reservas son altas e confían en que as boas previsións meteorolóxicas eleven a ocupación por riba do 80% pros días festivos. As sensacións son francamente boas. A climatoloxía está axudando. Esperemos de que nesta fin de semana pois se produzcan ese aluvión de reservas que de momento non se produciron e esperemos que esas 3 noites de Semana Santa pois que a ocupación este entre o 75 e o 85% de ocupación. Nesta primeira fin de semana de vacacións, xa cidades e vilas galegas están ateigadas de peregrinos e turistas. Venimos de Barcelona y hemos estado, hemos cogido una casa en Padrón y hemos hecho toda la Costa de la Muerte. Nos ha gustado muchísimo y además hemos tenido una semana de escándalo, con muy buen tiempo y súper bien. Sí, es para repetir. Entre os destinos máis solicitados están as Rías Baixas e a Costa da Morte ou a Ribeira Sacra, así como lugares cunha especial tradición nas celebracións da Semana Santa. As zonas como Viveiro, zonas como Ferrol, pois van a ter unha ocupación en torno ao 95%. Nesta época de Semana Santa, Galicia recibe sobre todo turismo da propia comunidade, tamén visitantes nacionais e moito turista portugués. Pois a pesar das medidas para conter o prezo dos carburantes, este será a Semana Santa co diésel máis caro da historia, pero podemos aforrar combustible cunha condución máis eficiente, por exemplo, controlando a presión dos neumáticos ou a carga do coche. Ollo, porque se temos isto en conta, poderíamos aforrarnos ata 500 euros ao ano. Abrimos o maleteiro do coche. A ferramenta que a teño por aquí, que é o que teño. Eso sempre vai, non? Eso sempre vai. E despois, hoxe levo un saco para as polas. Adoitamos guardar de todo, pero canto máis peso... Nótase cando vai cargado, pois hai máis consume máis. Exigimos demasiado aos coches, aos turismos e queremos cargar como se foran camións e non pode ser, non? Os expertos recomendan levar só o necesario. Moita xente circula mellor ca vaca e con esa vaca, inda que vaya vacío, pois a resistencia ao avance é maior e aumenta tamén o consumo de combustible. É importante tamén revisar o vehículo e comprobar a presión dos neumáticos. Se non é a correcta, o consumo pode aumentar ata nun 4%. Bueno, e máis riesgo de un accidente tamén e máis consumo, claro. E hai que mirar todo hoy. E a hora de porse o volante. A la hora de conducir no aprieto demasiado el acelerador. Yo intento frenar un poco con el motor en algunos casos, o sea, con las marchas. Sí, marchas largas y el coche tranquilo y tampoco hay prisa. O noso xeito de conducir pode facer que se reduza entre un 30 e un 50% o consumo de combustible. Aumentar distancia de seguridade, utilizar marchas longas, evitar frenazos e aceleróns e, sobre todo, reducir a velocidade porque reducimos o risco e tamén reducimos o consumo de combustible. Medidas que nos poden levar a forrar ata 500 euros ao ano a hora de encher o depósito. E o tráfico ferroviario estivo suspendido na Coruña dende as 10:30 da noite deste venres ata hai poucos minutos, ás 2 da tarde de hoxe. As obras da futura intermodal e da conexión ferroviaria co porto exterior obrigaron a pechar durante esas 15 horas e media a estación provisional de tren. O corte afectoulle a 27 servizos. Renfe dispuxo autobuses e taxis entre mañá e o martes. Algúns servizos aínda verán modificados os seus horarios. E a Federación Galega de Transporte de Mercadorías por Estrada anunciou que o Supremo admitiu a trámite a súa reclamación para que se declare nula a prórroga da concesión da P9 e que se devolvan as peaxes. Denuncian a pasividade do Goberno Central 6 meses despois de que a Comisión Europea sinalase a ilegalidade das prórrogas da concesión. Seguen manténdose unhas peaxes que cualifican de abusivas. Ben, pois o Bloque Nacionalista Galego comeza unha campaña para demandar a gratuidade da A55, autovía da Costa da Morte. Ana Pontón sinalou que a infraestrutura é imprescindible para os habitantes da comarca e demandalle ao Goberno galego que rescate esta autovía, como fixo coas do Salnés, Barbanza, Ourense, Celanova e Santiago Brión.
Neste momento, ademais, esta sería unha medida importante, primeiro para facer xustiza con estas comarcas, pero tamén porque estamos vendo unha crise de prezos que fai como cada vez a mobilidade é máis cara. E o proxecto de divulgación cultural do PSDG desde a marxe visitou hoxe o Concello de Entrimo. Este proxecto busca promocionar iniciativas centradas no audiovisual, a lingua e a pintura abstracta. A secretaria de Cultura e Lingua dos Socialistas Galegos, Silvia Longueira, foi a encargada de dirixir o acto de hoxe ao que asistiron, entre outros, o alcalde e a secretaria de Organización do PSDG, Lara Méndez. Pola súa parte, os populares galegos celebraron hoxe a interparlamentaria do partido en Ourense. Na clausura da xuntanza, a secretaria xeral da formación aproveitou para enumerar o que considera agravios do Goberno central con Galicia, entre outros, esta recuperación da parada do Alvia na Gudiña que consideran insuficiente. A nova parada na Gudiña non supón unha recuperación dunha frecuencia, supón un cambio de horario. E nós non queremos un cambio de horario, nós queremos máis horarios e máis frecuencias, que non nos enganen. E Medio Rural pide a distribución do sector lácteo entendemento e comprensión cos produtores na negociación dos novos contratos pro leite que baixa notablemente o seu prezo. Di a conselleira María José Gómez que está en xogo o mantemento do sector agrogandeiro. Pídolles de novo á industria que reflexionen que manter o sector agrogandeiro galego é unha labor de todos e que a todo aquí viñeron facendo ben. Creemos que deben de reflexionar sobre esa baixada e de apoiar a quen sostén o rural galego e a quen son o referente de España en produción láctea, non? Continuamos falando do rural porque as vacas xeran a metade dos gases de efecto invernadoiro que produce unha granxa o ano e a maior parte fano a través dos erutos. Medir con precisión esas emisións e mellorar deste xeito a eficiencia da actividade gandeira é o obxectivo dun proxecto que se está a desenvolver en Mabegondo, na Coruña. Unha vaca expulsa, dependendo do animal e da dieta, uns 100 kilos de metano ao ano e faino principalmente pola boca en forma de erutos. As flatulencias só representan un 5%. Esas emisións conforman xunto co dióxido de carbono a metade dos gases con efecto invernadoiro que xera unha granxa e que un proxecto do Centro de Investigacións Agrarias de Mabegondo, no Concello coruñés de Abegondo, está tratando de medir. Que podamos medir vía leite o metano que están producindo as vacas. De maneira que podemos dotar ao LIGAL, o Laboratorio Interprofesional Galego de Análises do Leite, dunha ferramenta útil para informar os gandeiros e gandeiras do metano que están producindo as vacas, ou en tanque, ou como proceda. O proxecto valorado nuns 180.000 euros financiados pola Unión Europea e o Ministerio de Agricultura supón a instalación de 14 comedeiros e 2 bebedeiros medidores do que come cada vaca, pero tamén dun analizador dos gases que emiten os animais pola boca e que estará operativo nos meses. Cada vaca nos dá unha información da cantidade de comida que está inxerindo. Ademais, outro aparato que se chama un Green Feed, ese aparato o que nos fai é medir a cantidade de gases efecto invernadeiro, basicamente, sobre todo metano e CO2, que exhala cada vaca cando come. Con estes datos, que este Centro de Investigación da Xunta o tiña ata agora de xeito indirecto, tanto a industria como os gandeiros poderán intervir na dieta e nas racións do gando para axustar as emisións dos animais de cara a unha futura regulamentación. As baixas emisións de gases efecto invernadeiro están ligadas a unha mellor eficiencia. Aquelas granxas que emiten menos gases efecto invernadeiro son aquelas que son máis eficientes desde o punto de vista económico e productivo. Dende Mabegondo contan con empezar a suministrar datos precisos ao sector a partir deste outono. Os equipos de extinción lograron estabilizar un incendio forestal desatado no concello lucense de Ourol. O lume comezou pasadas as 11 da noite deste venres na parroquia do Sisto. Segundo as últimas estimacións provisionais, afecta unha superficie de 30 hectáreas. Na Consellería de Medio Rural piden que se extreme a precaución contra os lumes tras evaluar a situación meteorolóxica. Xa dende o mércores prohibiron as queimas agrícolas e forestais de particulares ata novo aviso. E no ámbito político, hoxe o debate pasou polo paquete de axudas que aprobou o Goberno Central para paliar as consecuencias da crise orixinada pola guerra en Oriente Medio. Para os socialistas, este é o mellor xeito de axudar a cidadanía nun momento crítico como este, dixo a secretaria xeral do PSOE valenciano e ministra de Ciencia nun acto en Alcoi. Para o secretario xeral dos populares, as axudas chegan a rastras e tarde e coa intención de que as sufraguen as comunidades autónomas.
Después de 3 semanas haciendo caja con los precios de la gasolina, haciendo caja con los precios de los alimentos, lo que pretenden es que sean las comunidades autónomas las que financien esas ayudas. Nosotros lo hemos dicho desde el primer momento, son insuficientes, llegan tarde y desde luego ponen de manifiesto que en España no hay un gobierno. De nuevo, un escudo social el mayor desplegado en cualquier país de Europa. No hay ninguno como este. ¿Y qué ha hecho el Partido Popular? Abstenerse. ¿Sabéis por qué? Primera, porque no creen en ayudar a la gente. O sea, vendrán con todas estas excusas de que es insuficiente. Ostras, más insuficiente es no hacer nada. E a que fora vicepresidenta da Comunidade Valenciana e líder de Compromís, Mónica Oltra, anuncia o seu regreso á primeira liña da política. Vaise presentar á Alcaldía de Valencia fronte dunha candidatura na que está a traballar para aglutinar as formacións á esquerda do PSOE. Oltra dimitira en 2022 despois de que un xulgado de Valencia a acusase de encubrir os presuntos abusos sexuais cometidos pola súa exparella a unha menor. Cambiamos de asunto, ímonos ao ámbito internacional. Cúmprese un mes da guerra de Irán con varias frontes abertas e cunhas perspectivas de diálogo indefinidas. Donald Trump criticaba hai unhas horas os países da OTAN pola súa inacción con respecto ao Estreito de Hormuz. Por outra parte, os hutíes do Yemen entran neste conflito co lanzamento dun mísil de longa distancia contra Israel. Horizonte de incerteza nunha guerra sen rumbo definido tras un mes. Neste diagnóstico coinciden distintos analistas. O que comezou sendo un conflito destinado a provocar a caída do réxime dos ayatolás converteuse polo de agora noutra cousa. Esta semana Donald Trump, presionado polo incremento dos intereses da débeda estadounidense, empeñouse en reiterar que as negociacións con Irán ían moi ben, mentres o desmentían desde Teherán. Trump segue cuestionando aos países da OTAN pola falta de axuda para despexar o Estreito de Hormuz. Foi un erro enorme que a OTAN non este aí. Vai supor moitos cartos para os Estados Unidos porque gastamos centos de miles de millóns ao ano na OTAN en protexelos. Dicía Trump esta noite en Miami para concluir. Agora, en base ás súas accións, entendo que non temos que estar aí. Un voceiro iraniano dicía a Trump que Oriente Medio será un cemiterio para os soldados estadounidenses se hai invasión terrestre. Facía outra o ataque a un buque norteamericano de apoio militar preto do Porto de Omán. Outra acción militar contra unha base estadounidense en Arabia Saudita deixou 12 militares feridos e varias aeronaves danadas. Mentres, os Estados Unidos e Israel seguiron cos bombardeos nocturnos en Teherán que terían afectado a Universidade da Ciencia. Unha novidade é a entrada dos rebeldes hutíes do Yemen no conflito. Esta milicia, aliada de Irán e Hamas, lanzou de madrugada un mísil contra Israel que foi interceptado. Iso demostra que teñen proxetis que poden atacar a 2000 kilómetros de distancia. Parece que se abre unha nova fronte na guerra que, ademais, podería afectar o tránsito do petróleo polo Mar Vermello. E de volta en Galicia, a Garda Civil investiga o falecemento dunha muller a que atoparon abollando na piscina da súa propia casa no lugar de Abalo, en Catoira. Uns veciños deron a voz de alarma ao vela dende a estrada. Xoel Rodríguez ten máis datos. Sí, David, foi contra as 11:30 que eses veciños que pasaban por esta zona observaron na piscina deste inmoble que teño as miñas costas no lugar de Ábalo, no concello de Catoira, ese corpo abollando nunha piscina. Nos últimos minutos procedeuse xa co levantamento do cadáver, polo que nestes momentos están retirando xa de aquí os axentes da Garda Civil, tamén os membros de Protección Civil, a médico forense e a autoridade xudicial. Descoñécese en calquera caso cales foron as causas detrás deste suceso, pero todo apunta que esa muller estaría preparando a piscina cando caeu no seu interior e xa non foi capaz de sair da mesma. A vítima é, como dicimos, unha muller de 66 anos de idade que ademais residía soa neste inmoble. 11:30 da mañán recibíamos a chamado 112 por informar nunha persona fallecida ou caída na piscina. Hasta o lugar desprazou os 061, Espadrón, bomberos e nós. Pero resulta que cando chegamos aquí xa encontramos fallecida. Si, era a dona da casa. Outro suceso tamén en Pontevedra, en Oia, un surfista faleceu esta mañá mentres practicaba este deporte. Sacaron outros surfistas do mar a carón da praia de Portosenín.
Foi contra as 11:30 desta mañá cando un particular alertou de que había unha persoa inconsciente na auga a carón da praia de Porto Senín. Outros surfistas que estaban na zona foron quen de sacar a vítima do mar. Aí pasou algo que ataba o tren a corrente hacia terra, e estou mirando que o señor non o vexo. E efectivamente, pois se lanzaron outros compañeiros hacia con outras tablas e o fixeron traendo hacia terra que para min un corte. Xa vin que traían esos dous chicos que eran alemanes, un señor nunha tabla, e dixenlle necesitan ayuda, dixéronme, sí, por favor, ayuda. Pois colaboramos co 061 en maniobras de RCP básicas, pero lamentablemente ao final, despois de 40 minutos, casi 50, non se pudo fer nada pola persoa afogada. Ata a zona desprazáronse efectivos do Servizo de Urxencias Sanitarias e tamén o helicóptero medicalizado con base en Ourense. Ademais, mobilizouse o grupo acuático do GES da Guarda e a Garda Civil. Pese aos esforzos dos servizos de emerxencias, non se puido evitar o falecemento da vítima. Trastornanos moitísimo o sono. Vienen dejar unha hora fija. Os nenos notan, os maiores tamén. Pois continuamos con este tema a voltas porque hoxe entra horario de verán. Ás 2 desta madrugada, como era? Teremos que adiantar os reloxos, non? Contanos, Iria. Si, esta noite tenemos que adiantar os reloxos para adaptalos ao horario de verán. Un cambio de hora que se remonta a comezos do século XX na Primeira Guerra Mundial, cando algúns países europeos comezaron a adoptar esta medida para aforrar combustible e optimizar as horas de luz. Aquí en España o horario de verán implantouse alternativamente dende 1918, pero non foi ata 1974 que se instaurou definitivamente. Creado nun primeiro momento para aforrar enerxía, a día de hoxe os expertos coinciden en que ese aforro é mínimo ou mesmo inexistente, e cada cambio de hora volve xurdir o debate sobre si eliminalo, o que implicaría un acordo de todos os países que o teñen para evitar desaxustes. Malia que a maioría agradece as horas de luz extra que nos trae o horario de verán, o certo é que está demostrado que o cambio afecta-nos a saúde. O desaxuste no reloxo biolóxico conleva fatiga, irritabilidade ou falta de apetito, sobre todo nas primeiras semanas mentres non nos afacemos. Sí que nos afecta porque trastornanos moitísimo o sono, aparte de que se altera, pois eso, a túa rutina, os nenos notan, os maiores tamén. Afecta sobre todo polo neno, que lle gusta máis adaptarse. O cambio de hora instaurouse hai máis dun século en Europa durante a Primeira Guerra Mundial para aforrar combustible e optimizar as horas de luz. A día de hoxe os expertos coinciden que ese aforro é mínimo ou mesmo inexistente e xordo o debate sobre se establecer un horario fixo e con cal quedar. Estaría ben, puñer só un horario para sempre. Seguir, como está cambiando la hora. Esto muy mal. Debían dejar una hora fija. Una hora fija porque esto no sé lo que quiere decir, porque para los obreros y para todo eso, después tienen que madrugar los críos. Non sei se é que valoran o tema de economizar ou non sei. Non sei a quen lle beneficia eso, pero desde logo a nós non. Non sei porque non sei cal sería o horario bo. Porque o horario bo para aquí non vai ser horario bo para as Baleares. Unha decisión que implica consenso entre os países para evitar desaxustes. Independentemente do que se decida no futuro, o certo é que a entrada do horario de verán vai nos roubar esta noite unha hora de descanso. A cociña segue a ser o lugar favorito de Isidoro, que hoxe, este centenario de Malpica, fai 100 anos. Estivemos con él nunha festa onde tamén estiveron os seus familiares. Xa lles adiantamos que deixa o traballo e hoxe séntase el a tomar un bo xantar. As netas artistas de Isidoro sorprenderono cunha verbena á hora do ermo. Para min é todo. Non sabría describilo, pero para min é o mellor abuelo do mundo que se pode ter. A nós axudounos en todo, cando empezamos a traballar co grupo, axudounos a comprar as cousas, incluso me comprou o coche tamén, porque, bueno, os abuelos son así. Isidoro recibiu hoxe máis bicos dos anos que cumpre. Ninguén lle bota aos 100 e a él as 3 cifras non lle pesan nadiña. Cando me ven, dime, pero ti que é o que faz? Eu non fumo, nin bebo, nin tomo alcohol, ni nada deso. Tomo a miña comida ao mediodía con un zumo mezclado ou unha cerveza sin alcohol. E punto. Ata aí ben pouco camiñaba durante horas pola zona do porto de Malpica. Agora bota máis tempo na casa por mor dunha lesión nun pé.
Como vive só, está feito a encargarse da maioría das tarefas domésticas e segue cociñando cada día. A casa, pois fago a comida porque eu estou solo. Collo a escoba, barro, frego, se hai que poñer un botón nunha camisa, poño ou outra cousa, eu non estou parado nunca. Se cadra e se non parar é un dos segredos da longevidade deste centenario que a estas horas celebra en familia o seu aniversario, unha mariscada en Casa Antonio, antigo restaurante Isidoro. E quen tamén fai hoxe anos é Amancio Ortega, que celebra o seu 90 aniversario coa súa familia e, como sempre, de forma discreta. O fundador de Inditex naceu en Busdongo de Arbas, en León, pero criouse na Coruña e dende ali, entre teas, acabou vestindo o mundo enteiro. O 10º home máis rico do mundo e o primeiro de España continúa transformando a moda global, ano a ano, sen esquecer as súas raíces. O Papa León XIV está de visita oficial en Mónaco. É a primeira viaxe que fai a un destino europeo dende que comezou o seu pontificado. É a primeira parada da xira apostólica que o traerá a España no mes de xuño, unha visita breve pero cargada de simbolismo. Javier Romero. Sí, o primeiro destino europeo do Papa León é un microestado confesional católico cun dos mellores índices económicos do planeta e asociado ao luxo e á riqueza. Desde aquí e ante as autoridades, ante o príncipe Alberto II, o pontífice pediu responsabilidade. Dixo que cada talento herdado recibido leva consigo a exixencia de axudar os necesitados e, de feito, tamén lembrou a parábola onde se fala do xuízo universal, onde os pobres están no centro. Vigo bótase á rúa para rememorar un día clave na súa historia, a expulsión dos franceses, a Reconquista, unha cita clave no calendario vigués, xa saben. O Porto de Vigo é un referente mundial, unha infraestructura que o ano pasado moveu máis de 5,5 millóns de toneladas de mercadorías. Entre las destacan a automoción, a pesca, líder europeo en consumo humano, e os materiais de construción. Ademais, estas infraestructuras portuarias tamén son das máis avanzadas do mundo en sostibilidade. O tráfico de colectores no Porto de Vigo aumenta ano a ano. Nas súas instalacións moveronse máis de 309.000 contedores en 2025. A par, na terminal de Bouzas embarcaban 674.000 vehículos procedentes de Stellantis. E cada actividade económica destes sectores leva aparellado nestas instalacións unha moi importante man de obra. Dentro de Barreras para adentro hay 14.000 empleos directos que trabajan todos los días en el puerto de Vigo. Si hablamos directos e indirectos son 40.000, pero sobre todo es la vinculación con los distintos sectores. La automoción está en Vigo porque los coches que se fabrican en Stellantis salen por el puerto de Vigo. Es un factor muy clave, pero están los astilleros que en estos momentos están en máxima actividad. La pesca, son muchísimos sectores y todos ellos vinculados con la actividad del puerto. Precisamente na pesca, o Berbés mantense a cabeza a nivel nacional con 29.264 toneladas de fresco e en conxelado o volume de peixe movido foi de 640.763 toneladas en 2025. Pues es clave. Primero, somos el puerto de alimentación de España, pero somos el primer puerto europeo de pesca. Y a veces solo pensamos en la pesca fresca, que es muy importante, pero tenemos pesca fresca y tenemos pesca congelada. Si hablamos de todo el movimiento de pesca, el 80% del pescado que se consume en España entra por el puerto de Vigo, siendo capital para toda Europa. E tamén entraron por este porto 306.000 turistas chegados por mar. O tráfico de cruceiros é cada vez máis habitual e chegan para coñecer a cidade e o resto de Galicia. Ben, xa ven a imaxe que temos agora mesmo en directo, a desta zona. Estamos en riba da terraza do centro comercial Alaxe, temos de fondo unha zona que está moi preto da Colexiata e completamente pois ategada de xente que está gozando desta festa, e seguro que moitos deles de ahora que pois tamén comendo, probando un choripán. Como lles comentamos, que este sábado que está sendo de sol, están os vigueses vivindo a Reconquista na rúa, con máis de 200 postos e ademais con xente ben caracterizada. Tamén hai, por suposto, música tradicional galega e desfiles marciais. Raquel Gandoi, ti andas por aí?
Fin de semana grande en Vigo porque a festa da Reconquista enche o casco vello e gran parte do centro de toda a cidade con galegos e franceses do século XIX. Cada edición hai máis festeiros caracterizados, que non é o mesmo que disfrazados, de vencedores os que seguiron a Cachamuiña e de vencidos o exército napoleónico francés. A tapa máis clásica que non falta xa en ningún posto que dé comida e bebida e o choripán e aino ata vegano. Dignos os vigueses que esta festa é súa, é para eles e o resto dos galegos, menos aberto o turismo internacional e español, como por exemplo son as luces, aínda que este ano coincidir co inicio da Semana Santa e facer tan bo tempo, hai moita máis xente de fora. Tamén nos din que arestora hai que dosificar forzas ata mañá para poder volver votar os franceses. Festa longa esta que xa vai pola segunda semana de eventos. Este sábado é o día central da Reconquista, con mercados, con postos de comida e bebida na rúa, con desfiles militares, con música e con moito tempo por diante ata ter que votar os franceses o domingo entre as 6 e as 9 da noite. Hombre, Vigo la vive muy bien, ¿no? Yo creo que todo el mundo sale a la calle, se implica en la fiesta. Eu son de California. Encántame a música galega e o baile galego, entón. E a lingua galega, claro. A defino como a gran festa de Vigo, a festa de Vigo. Veño sempre de francesa, non co mesmo looks, todos os anos cambio sempre de outfit. Non, eu quero ser tradicional, eu quero ser revolucionaria, peleona. Festa que caracteriza, que dá identidade á cidade, bueno, pois son varios días, a cidade engalánase para que a xente de fora veña e coñeza un pouco o casco vello, as nosas costumes, os choripanes. Este ano, pois, non chove, e a xente creo que vai disfrutar dos puestos que hai por aí abaixo. Bueno, isto é festa para hoxe, para mañán. Longa, xa comenzou a semana pasada, son 15 días de festa. Hoxe é o día principal e mañán ás 6 da tarde votaremos os franceses fora de Vigo. Domingo ás 6 da tarde, co corpo algo canso xa. A Asociación Cidade Bella volverá a representar a Reconquista entre a Porta do Sol, a Porta da Gamboa e o Náutico. Coñecido como o Exército Imperial Francés, chegou a Vigo o 31 de xaneiro de 1809 e conquistou estas rúas. A ocupación non durou moito, menos de 2 meses. Durante este tempo os vigueses tiveron que soportar as represalias das tropas napoleónicas. Iso sí, ata o 28 de marzo de hai 217 anos, cando Vigo se converteu na primeira cidade en expulsar aos franceses. No comezo do século XIX as tropas francesas campaban por Europa. O todopoderoso exército imperial napoleónico, 2000 soldados, toma a vila de Vigo, que aínda non tiña o estatus de cidade, de fins de xaneiro ao 27 de marzo de 1809. 2 meses nos que a revolta popular vai tomando forza. A xente nas parroquias, nese Vigo rural, ese Vigo que ten o urbano, combina o urbano e o rural, vaise unindo e montan unha rebelión, un campamento, un cerco, e rematan vencendo e botando fora estes franceses. Non? É a primeira praza forte de Europa que foi recuperada despois de ser ocupada por tropas de Napoleón. Non pensemos que as tropas napoleónicas en 1809 traían esas ideas da ilustración, as ideas da Revolución Francesa, da liberdade e da igualdade. Era un exército en guerra, un exército de ocupación, e as guerras non adoitan ser sustas e non traer ideas moi boas, o que traen é morte, destrucción. O mando do exército francés estaba o comandante Antoine Chaloux, nomeado gobernador en febreiro de 1809. No lado dos heroes galegos, Bernardo González del Valle, coñecido como Cachamuiña, o nome da súa aldea ourensá de Pereiro de Aguiar. Os líderes da Reconquista foron principalmente o comandante Chalot, que era un comandante francés que ten unha historia alucinante, a verdade, un tipo que participou na toma da Bastilla, estivo na campaña de Egipto con Napoleón, ten unha historia, a verdade, que fascinante. E na parte viguesa, dende logo está Cachamuiña, Ourensán, en Vigo, os mellores vigueses sempre son os de fora, porque somos unha cidade moi aberta, e logo, sobre todo, o gran protagonista foi o pobo de Vigo. A heroicidade e a fouteza da vila tivo un premio complementario. Un ano despois de votar os franceses, en 1810, Vigo recibiu o título oficial de cidade.
Esta tamén é unha das imaxes da Reconquista, a das representacións teatrais que recordan esa cita histórica do 28 de marzo de 1809. A Praza do Berbés agora mesmo ateigada de xente que durante estes 3 días van pasar por aquí, por Vigo, máis de 250.000 persoas. Iso repercute de cheo na economía local. Tanto comerciantes como hostaleiros coinciden en que, cando as luces do Nadal, este é o momento que tamén máis impulsa os negocios. En No te cortes, a unha semana da celebración da Reconquista, tiñan todos os traxes alugados. 2 días, 35 euros por atuendo completo. Non son disfraces, é roupa de época que se cose durante todo o ano para este día, en liño, en algodón, en satén. Así que para os donos deste taller, esta festa supón un importante ingreso no balance económico do ano. Hay prendas que cumplen su vida, hay prendas que de unos años hay que cambiarlas y volverlas a hacer de nuevo, o con nuevos tejidos, nuevo tal. Eso entra dentro del trabajo, claro. Aquí casi no queda nada, porque cada vez hay locales nuevos en Vigo también y requiere que vayan todos vestidos de la época. Este ano, segundo Gerardo, imponse a roupa afrancesada máis chic, e non sabemos como casa isto co clásico choripán, pero verémolo en restaurantes como Lume de Carozo, que desde o Casco Vello agarda a Reconquista como auga de maio. Fecha que esperamos todos los años. Es un impulso de venir de Navidad con un acelere de las luces pues importante, de repente es un freno de mano para la hostelería y me imagino que también para el comercio, pero la Reconquista es el banderín de salida para empezar a repuntar otra vez y empezar a facturar. Estos petos fan que o de Nadal, o de Reconquista, fan que o negocio poda sobrevivir, pagar unhas facturiñas que ten aí pendentes e tal. Pois desto depende a viabilidade de moitos negocios. Si suben as contrataciones para eses días, que sobe bo tamén para xerar pois un poquinho de emprego. Entón, bueno, eu penso que esta festa, ao final, trae moita riqueza. Riqueza da dos cartos, da cultura e, como di o presidente da asociación Casco Vello, a riqueza da felicidade que regala a hostalaría a moita xente durante toda a Reconquista. Até aquí este telexornal que realizamos dende Vigo. Se teñen ganas de máis Reconquista, teñen durante toda esta tarde tamén a xornada de mañá para gozar desta festa vivila de preto. Nada máis, saiban que a información continúa en G24.gal e en breve sigan os deportes. Moitas grazas por acompañarnos, se quedan con estas imaxes aéreas da cidade de Vigo que está celebrando a Reconquista.